Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina curta, intensa e chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu guíote. Comezamos. Benvidos unha mañá como sempre aquí a Pulso Activo. Que tal estades, rapaces? Moi ben. Con aniñas de comezar, a que sí? Sí. Pois veña, imos aló. Bueno, pois onte fomos xogar ao billar ao salir de aquí estuvo ben, porque a mí é un xogo que me gusta. Sí, cando era adolescente xogábamos moito os amigos e, bueno, facíamos o que podíamos. Onte no billar foi un despropósito. Cada un fixo o que pudo. Edi non deu pé con bola, a Estrella non tiña nin idea, pero deu-nos unha paliza, inda que empezou metendo a negra, pero bueno. E despois explicámoslle. Preguntar, entendiche, sí, pero como vou entender todas as regras en 2 minutos? Eu collín o pau, como se chama pau? Pois o pau, empecé a darlle así como me pareceu e dis que metín. A primeira que metín foi a negra. Comezamos como sempre, con mobilidade articular, imos de arriba a baixo, imos movendo a cabeciña a un lado e ao outro. Momentos curtos e suaves. Arriba e abaixo. Imos agora cos brazos, dibuixando círculos. Que palizón onte, eh? Eu prefiro non falar de que fixemos onte porque para quedar mal. Bueno, home, tampouco para tanto. Non Só sei. había que saber en que burato había que meter. E meter, e apuntar. E non meter o do compañeiro. Cambiamos. Non cabe duda. Onte fomos xogar ao billar. E que ben o pasamos. Sí, íbamos a ir por parexas, intercambiados, porque como somos impares, pero os que foron comigo perdemos sempre. Bueno, non se pode gañar sempre. Que non teño moi boa puntería para iso, eh? Non E os sabimos. dardos son malísimos, además, eh? Más a cintura. Pois a seguintes dardos, para Sí, darche sí. outra paliza. Era os típicos que tiraba os dardos e sempre, sabes, caíamos chan, non... Sempre, tío. Índame normal que non tiras de lado e darlle o que está na mesa sentado. Sempre apunta. E eu non sei como fixen co taco. Din un Cambiamos. golpe aquí na palma da man. Sí. Si non, que Non entendo como tes fixen. aí como un moratón, non? Pero non entendo como fixen. Foron os nervos. Más na cintura. Estrella, ti gustouche? Home, nunca xogara, bueno, Bueno, lle dabas mal, eh? bueno, esa foi a sorte do principal. Rasquei un pouco ali o tapiz, como se chama o tercio... No, o fieltro. Cambiamos. Bueno, E metiche a bola negra de primeiro, que esos son 20 e tantos. Genial. son todas iguais, non hai que discriminar. Claro, efectivamente. Pulse no cellos. Bueno, neste caso sí. Sí, se os dos era o último. Eu apuntei, saleu disparada para onde non era. Hacia que máis dá. dentro. Ves? Ves? Cambiamos de pé. É que tamén se fóramos profesionais non riábamos É que ali en tanto. Fisterra non hai un bar que teña un billar, eh? Non Hacia hai. dentro, non. Xa sabes o No, que hai que tens que cobrar un poñer. negocio. Hai que en Ourense hai Non poucos tamén, Antes había había. un Planet Pool. Moi ben, unha vez que rematamos a mobilidade articular, imos pasar ao quecemento. A clase de hoxe vai co fútbol, vale? Collemos fútbol esteira e comezamos. Todo o mundo se lle deu bastante ben. Menos Estrella que meteu a bola negra. Me dixeron 20 puntos, dixen, ai que ben, xa me gusta xogar ao billar. Gano puntos a primeira vez. Unha vez que xa collemos todo, imos comezar, ímonos sentar no fútbol. Sentámonos no centro da pelota. E aquí empezamos a levar unha perna e outra, vale? 30 segundos de traballo. Aí intercambiando unha e outra. Lombo reto. Pois eu na miña adolescencia pasei moitas tardes nun sitio que se chamaba Planet Pool, que tiña como 4 billares e ali E xogábamos. facías pellas, non? Non ibas a clase. Non tiñamos clase pola tarde. Eu tamén, nun bar que estaba pechado, e tiñas que petar, e abríanche a persiana, e entraba a xogar a... Vale. Ao billar. Agora, máis na cabeza, imos a un lado e outro. Nos xogábamos máis ao futbolín, pero si facíamos pellas.
Eu o futbolín xa teño xogado máis. E a min dábaseme ben ir atrás na portería. Diante, non metía un gol ni un arcoíris. Nada, nin adiante nin atrás. A min tamén se me moi ben faer os remolinos que lle chamábamos. Ah, sí, que lle dabas así, ¡pam! Ah, sí, xa. Pero ese non vale, non? Sí, despois decían que non. Vale. Veña, imos co último. Imos aí con pequenos rebotes. Traballando a zona dos cuadrices. Aí, venga. A brisca, a escoba, O tutes. o teto, o sea, o tute. Confundín. A escoba gustame. A mí tamén. A brisca Escoba. tamén. Eu a brisca non sei xogar. O burro. O burro Tamén. ¿Verdad? Menos cando que tú de burra e non Sí. Sigo, un poquinho Eu máis. burro xogo moito cas nenas. E non se 3, pican. 2, mentiroso. 1. Vale. Oh, tamén. Veña, arriba, que imos ca parte principal. Primeiro exercicio, imos traballar os brazos e tamén o equilibrio. Que imos facer é, imos coller a pelota, imos elevar, vou coller, elevar unha perna, podo coller, metela aquí, aquí ou aquí, vale, como queramos. E aquí comezo a dibuixar círculos, primeiro nun sentido, 15 segundos cara a un lado. Xa me toleo. Ai, no, madre. Eu non dou feito, Aí, Remi, sin apoyar o pé. fixámonos nun punto. Non consego, Intentamos manter os brazos ben estirados. A ver. Cambiamos o sentido. Parece que non, pero intenso, eh? Parece que non, parece que sí. No, xa sabemos que temos. Ánimo. Todo iba ben hasta este momento. Vale. Veña, imos relaxar esos brazos, que estas pelotas son moi pesadas. As miñas compañeiras costoulle un pouquiño, pero a verdade eu penso que si te fixas nun punto fixo e mantens o equilibrio que o das feito ben. E imos facelo ca outra perna, vale? 15 segundos a un sentido e 15 a outro. Veña, Mande, xefe. aí. Arriba. Comezamos a mover. Madre mía. Centradevos nun punto, movede aí círculos amplios. Intentamos ter os brazos ben estirados. Ai, Dios mío. Aí vou. Cambio. Epa. É que pesa moitísimo. Aí, mantemos equilibrio. Estamos rematando. Casi prefiro un haltere. 3, 2, 1. Vale. Costoume moito facer manter a pelota arriba porque é moi grande, pesa moitísimo e despois tiñas que estar en equilibrio unha perna. Un despropósito. Bueno, por Dios, e darlle voltas. Ou atendías o pé, ou a pelota, ou a xirar. O seña, fatal todo. Seguinte exercicio. Imos seguir traballando pernas e brazos. Imos facer agachamentos e cando baixo, subo, sí? Como a pelota é pesada, vai ser un pouquiño máis intenso do normal. Veña. Pese para as anchuras das cadeiras. Collemos aire. E non podemos E facer solto. unha versión por si alguén na casa non consegue. Se nos costa moito ca pelota, solto a pelota e fago sen pelota. Menos aquí. Gustaríame moito facer esa versión. Ánimo, veña. Levamos o cuño ben cara atrás. 8. 9. E 10. Moi ben. Relaxamos. Claro que os agachamentos costaban e os círculos costaban e costaba todo. Pero despois diso todo foi a peor. Como imos? Mal. Mal, mal. Pola túa culpa. E mira que me gusta a mí a pelota, pero... No, pero non para andar o carrelo con ela. Non, é intenso. O que pasa é que tamén estas pelotas son das grandes e pesan o seu, Pesan máis que os halteres. Sí, sí. Veña, quédanos outra serie. Sin pelota. Preparámonos. Non, con pelota. Pese para as anchuras das cadeiras e imos aló. 10 repeticións. Moi ben, ánimo, veña. Que non se diga. 8. 9. E 10. Moi ben. O que é agacharse, eu penso que ben. O que é erguer a pelota, segurísimo que mal. Porque non daba feito.
imos traballar cas pernas, vale? Vou colocar as mans encima da pelota, nunha posición cómoda, os pés separados en chula das cadeiras e vou ir sempre cunha perna estirando e levando cara atrás, vale? Primeiro ca dereita e na seguinte serie ca esquerda. Collemos aire, o que fago é exhalo e levo. Mesma perna. 10 repeticións en total. Oito, 9 e 10. Quédanos a outra perna. Estamos? Estamos. Imos aló. Cogemos aire, arriba. Uepa. Non marches, Noemi. 7, 8, 9 e 10. Descansamos segundiños. Ui, a clase de hoxe foi dura, porque as pelotas enganan. Fixemos exercicios novos que tiraron moito. Veña, imos que outra perna? Imos. Veña. Brazos estirados, pernas estiradas, collo aire arriba. 1, 2, 3, 4, cada vez que subimos, envío cara adentro. 8, 9 e 10. Cambiamos de perna, collemos aire, subimos. Nove e 10. Moi ben. Pois a clase de hoxe estuvo ben, porque foi unha clase ca pelota e bueno, de vez en cando cambiar, pois sempre está ben. Imos colocar os antebrazos encima da pelota, imos separar os pés un pouquiño máis da anchura das cadeiras do que solemos separar normalmente, e aquí, separando, non temos o peito pegado na pelota, Non. Separámonos e aí Só aguantamos. Vale? Preparados, listos, veña, mantemos aí, vixiamos que ese cu non este apuntado cara arriba, deixamos aí, en táboa, posición de táboa, 30 segundos. Aí, ese abdomen duro, forte. Vai un poquinho con Raquel. Quero chorar. Ánimo, sigue. Aí, Dixeches quero separa o chorar. peito. Aí. Aguanta. Separa o peito, Noemi. Teño separadísimo. No, arriba. Últimos segundos. E ti por que non Estrés, estás dormindo encima da pelota. Que estou separada. Ai, Bueno, iso é mentira, porque eu a tabla fixena. Xa dixo Edi, estás dormindo, non é verdad. O que pasa, estaba moi pouco separada, pero polo menos 5 centímetros para que correr o aire había, Veña, agora imos seguir traballando a zona do abdomen, pero xa co crunch, vale? Ca flexión do tronco cara adiante. Entón, vou apoiando a zona lumbar, colócome nesta posición, collo aire, pés separamos un poquinho máis da anchura das cadeiras para gañar equilibrio e flexión hacia adiante. sentámonos, disque. Ai, que non sei que sei. Que non están as lumbares, eu creo. Apoio lumbar e parte do lombo. 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben, sentámonos, descansamos uns segundiños. Como imos? Ben. Ben. Está divertido isto. Veña, imos facer outra serie. Colocámonos. Veña, sentámonos no centro e imos deslizando un pouquiño. Ben, aí, nesa posición. Aí, non máis, Raquel. Aí. Un pouquiño. Séntate no centro, mira, séntate no centro. Que
Senta no centro, vale. Ahora deixa esticar un pouquiño, vas apoiando. Vale, separa os pés un pouquiño máis. Aí. Deixa caer o corpo para atrás. Vale, e Ahora ahora é sí. cando tes que ir cara adiante, vale? Veña, imos aló. 10 repeticións, traballando o abdomen. Iso é. 2, moi ben. Ben, axo esa posición. 3. Sen tirar do pescozo, vale? Que traballo o abdomen. 5. 6. Moi ben, Estrella. 8. 9. E 10. Perfecto. Ai, o que non che gustou, me ves? Xa fixéramos algunha vez e sempre me pasa o mismo, que na primeira ronda non me sento moi ben, entón estou aí un pouco descuadrada, pero unha vez que me di como colocarme, gústame moito. O que imos facer é o ponte de glúteo agora. Imos levar a pelota aí na zona dos talóns, dos xemelgos, pernas estiradas, brazos estirados ao longo do corpo, collo aire, exhalo, elevamos cadeiras. Apertando o glúteo, arriba, vou apoiando vértebras. Moi ben, sigo así. 7. 8. 9. E 10. Relaxa uns segundiños. Tiraba moito, creo que foi o exercicio que máis tirou de todos. Durísima ponte de glúteo recollendo as pernas, pero durísima. Parece que non é nada, como din por aí, non era nada, levaba un dente na rodilla. Pois non é igual. Complicada. Ímonos preparando para a seguinte serie. Colocamos na posición de inicio. Brazos estirados ao longo do corpo, pernas estiradas, collo aire, soltamos arriba. Apoio vértebras e arriba, apretando glúteos. Elevando en vigo cara adentro. Seis. 7, moi ben. 8, poquinho máis. 9, imos ca última. E 10, recollemos. A ponte de glúteo, poñendo os pés en riba da pelota e traguendos así hacia o señal, tirando da pelota, moi dura de facer. Tiraban todos os músculos das pernas. Cambiamos sentido dos círculos. Seguinte exercicio, moi parecido, vale? É unha variante. Agora vou traballar sempre cas cadeiras arriba, ca pelva arriba, e aquí o que vou facer é recollo. Estendo, vale? 10 veces. Veña, subimos, e unha vez que estamos arriba, recollo. Estiramos. Manteño eses glúteos activos. Ai, vou. Ánimo. Oh. Apretamos abdomen. 7. 8. Ai, non. 9. E 10. Oh, wow. Relaxamos, non vos tira aquí nas pernas. Aquí. Tira, tira. Sí, moitísimo. Intenso, eh? En todas partes, tira. Veña, ánimo, que estamos facendo moi ben. Ai, Noemi, que pasou aí? Perdeste o equilibrio. Cambiamos. a la fulla la volvín. Ai, Jesús. Veña, queda outra serie destas, eh? De novo. Llevamos a pelota aí cara aos talóns. Pero ganos, Arriba esa cadeira e flexión, extensión. Ai, Manteño mamá. arriba, manteño o cu arriba. Non manteño nada, que me destrúo. Ves, ahora cu arriba. Cando teño arriba, mandasmo baixar. E última. Vale. Mima. Tira, eh? A mí tamén me tirando. Se vas preguntar por a ponte de glúteo, xa che digo que fatal. Perdín o equilibrio 2 veces. E a ponte de glúteo recollendo pernas, fatal tamén, porque
o cu non subía, tirábame de todos os lados e o equilibrio tampouco non estaba óptimo, así que desbaraxuste total. Non, si, imos relaxar ahora uns segundiños, aquí, nesta posición. Mientras nos preparamos, Que me mato. A ver, imos facer onde vas? o Superman, que xa sabemos como vai, subir brazo e perna contraria. Recordade, sempre ten que haber unha man e un pé no chan. Imos subir man dereita e pé esquerdo. Collemos aire, exhalo. E cambiamos. Aí vou. ¿Quién ha dicho que íbamos a descansar? Xa descansamos. 3 milisegundos. Última con cada brazo. Vale, imos cara atrás. Eu xa noto o cociño duro, Xa se nota. Sí. Relaxamos uns segundiños. Veña, de novo. Imos por outra serie. Non é. Mans debaixo dos ombreiros, pé sempre en contacto co chan. Empezamos subindo o brazo dereito. Última con cada brazo. Vale. Sí, notamos o cu duro, porque entre facer o de encoller as pernas e despois o Superman, notabas aí o traballiño no glúteo. Imos facer o último exercicio, que son as flexións. Recordamos que canto máis alonxemos a pelota da cabeza, máis intenso, sí? Veña, colocamos a pelota onde vexades, no xeonllo mesmo, vale? Bueno. Non sei onde. Dios. Ai. Separamos as mans, máis da anchura dos ombreiros, e aí deixamos ir o peito cara ao chan e subimos. Flexionamos os brazos formando un ángulo de 90 grados. 5 6 7 8. Que pasou, Noemi? 9 Se me saen cousas que non teñen que sair. e 10. Relaxo atrás, quédanos unha serie. Bueno, claro, acabamos a clase cos flexións, pois veña, ale a flexionarse logo. Non quedou outra. Veña, que xa nos queda o último esforzo, Volvemos. Abrimos aí os brazos, imos cara abaixo e arriba. Acerco o peito chan. 4 5 6 7 8, ánimo, va. 9 e 10, perfecto. Veña, imos estirar, deixamos a pelota a un ladiño. Veña, arriba. Vamos, chicos. Collemos aire, soltamos dende a cintura. Más ao ladiño. Imos cara a outro. Despaciño. Imos cara a centro, subimos, imos a coller a empeña. Cambiamos. Por último, imos tirar aí a zona dos sombreiros, cara a nós. Outro. Moi ben. Fantástico traballo, xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un poquinho. Corpo e mente agradéceno. Eu son Edio, vos adestrador, e lembrade, mantedo o pulso activo.
Moi ben, bo traballo. Equipo, sí señor. Canta intensidade.